unha empresa coruñesa participou no primeiro voo europeo dun aerotaxi non tripulado nunha contorna urbana real, concretamente en Benidorm. Félix Rodríguez é responsable de comunicación do Centro Tecnolóxico Nacional da Coruña e Carmen González é enxeñeira aeronáutica. Boa tarde. Hola, boa tarde. Teño que preguntalo. Que é un alucine. Cando poderemos nos viaxar en drons non tripulados? Bueno, cando ves asunto destes diante, posiblemente non te quieras subir, tamén che digo. Claro. Nosotros estamos traballando, somos un centro tecnolóxico que traballamos en proxectos europeos punteiros para facer viable esta tecnoloxía nun horizonte de varios anos. O máis chamativo é o aerotaxi polo tamaño e as dimensións, pero nos encargámonos da tecnoloxía que permite que convivan todos estes drones ao mesmo tempo no aire, convivindo entre eles, evitando conflictos e tamén convivindo ca aviación tripulada convencional, porque no ceo da cidade teñen que convivir todos estes aparellos. Claro, porque ese é o grandísimo desafío, quero dicir, a tecnoloxía xa atende, é dicir, xa é posible, iso que hai poucos anos era algo impensable, pero entendo que, aínda que aliviará o tráfico, sobre todo en núcleos urbanos moi poboados, haberá que ver como controlar este tráfico aéreo, non? Porque tamén se abre aquí un campo novo. Esa é a clave, claro. Como vamos gestionar, porque aparte, como vai haber moito máis número de vehículos non tripulados, hai expectativas de 2000 drones agora en grandes capitais europeas, por onde van voar, como van gestionar os conflictos de maneira automatizada, vai haber pouca intervención humana, vai ser todo automatizado, ¿no? Por eso é importante que a tecnoloxía este o máis desenvolvida posible. Estes demostradores como... Perdona, estábamos vendo imaxes deste aerotaxi que é dun fabricante chino, probámoslo en Galicia fai 3 anos, pero o notable deste exercicio en Benidorm foi que é a primeira vez que voa nun entorno urbano con outros 11 drones alrededor. Caramba. Decía que ti que opinas como experto, Maximino, eu creo que a regulación... A rede viaria e a circulación convencional como a coñecemos vai cambiar moito en moi pouco tempo. A min quedame un pouco alta, pero quero dicir que bueno, a ver, si se regula ben, pero porque iso hai que regularlo ben, porque en terra firme ter un accidente de tráfico pois ten as súas consecuencias, porque non sei a que altura voa eso, a que altura voa, 100 metros ou por aí. Pois a mesma altura que un helicóptero vai voar. Bueno, pois con helicóptero imagínate chocar dous destos aí arriba, non? O sea, é complicado. No, pero bueno, eu que dicía, se interactúan entre eles e non chegan a bater con eles, pois bueno, claro. No, pero hai un pequeno test de como sería este tipo de regulación. Eu coñezo un pouco o mundo dos drones para cámaras. E, bueno, ti non podes meter unha cámara nun dron e poñerte a rodar en calquera sitio. Voalo en calquera lugar, hai que ter uns permisos, hai que ter unha preparación por parte dos que manexan, porque non voa ninguén no aparato, pero hai que manexa desde terra a dirección deses aparatos, por lo tanto... Porque isto xa se utilizou para transportar paquetes, non? Mercadoría xa, creo que Estados Unidos se funciona ou se probou funcionando, non? Sí, bueno, hay diferentes casos de uso que se plantean para los drones, entre ellos está la logística, pero bueno, logística sanitaria, logística, pues como podemos imaginar, en cuanto a Amazon o alguna empresa de este tipo. Y luego pues hay diferentes casos de uso, como puede ser este que es más vistoso, de transporte de pasajeros, y luego todos los que podáis imaginar que aportan a la ciudadanía y que hay después. Dende logo que sí que vistoso, estamos vendo as imaxes e non lle falta detalle, que tenga a luz verde e todo, para indicar que vai libre. Claro, bueno, non sei se é para indicar que vai libre ou indicar o babor e estribor, pero Félix e Carmen, vos subistes o aerotaxi? No, en Europa non se pode voar con persoas. Un dos temas que apuntabades. Europa vai por detrás, pero creo que neste sentido con moita razón. Hai unha normativa de seguridade, hai unha normativa ambiental e temos que desenvolvela moito. De feito, estes grandes demostradores europeos o que pretenden é adiantar eses pasos e ver todas as dificultades. Tamén hai un componente social. Estes cacharros fan moito ruido, ou fan máis ruido do que a xente pensa, non? Donde van a aterrar, onde van a despegar, por onde van circular. Este que estamos vendo nas imaxes pesa casi 600 kilos, non? Ainda hai que perfilar un pouco algúns aspectos, pero para cando pensades que será unha realidade que vexamos aquí nas nosas cidades galegas estes aerotaxis pois como unha opción máis de transporte para movernos e desplazarnos? Bueno, primeiro veremos drones aportando servicios comerciais de maneira non tripulada. Nos estamos traballando para que no 2026
aos portos da Coruña e Ferrol xa poidan ter ese tránsito de drones en actividades comerciais que estamos O vindeiro ano xa. Sí, a fines do vindeiro ano. Claro, falamos de mercadorías a buque, falamos de vixianza, de inspección, de control, falamos de servicios que lle son útiles aos portos e os aerotaxis tardarán un poquinho máis porque é o que falamos, transportan persoas e teñen que adaptarse a unha existente normativa de seguridade. Claro. Eu quería facer unha pregunta. Como se xestiona a seguridade coas colisións coas aves? En certa altura, certos paxaros, aves planeadoras, como poden ser águias medianas ou gaivotas, eso como xestiona o aparato a non colisión con estes paxaros? Bueno, pues te diría que es una pregunta que nos hacen bastante y realmente nunca hemos tenido esa casuística de tener ningún tipo de conflicto con un ave. O sea, sí que es verdad que, bueno, pues como en la aeronáutica más tradicional, pues eso, puede surgir algún tipo de conflicto con aeronaves, pero vamos, no es algo, o sea, con naves, pero vamos, no es algo típico. Ya te digo que en todo el tiempo que llevo viendo volar drones nunca he visto ningún conflicto con una aeronave, o sea, con un ave. Sí que es verdad que, bueno, es un tema que se tiene en cuenta en los estudios y en este tipo de proyectos, tanto la aceptación social como el tema de la fauna, pues se tiene también en cuenta. Al final se trata que este tipo de dispositivos pues casen un poco con la ciudad tal y como la conocemos ahora, entonces no que atropellen a lo que ya tenemos, sino que complementen con nuevos servicios y nuevas funcionalidades, pero se tiene muy en cuenta que se respete el ecosistema ya existente, tanto para la ciudadanía como para la naturaleza. Pois Félix, Carmen, parabéns, moitísimas grazas por atender a nosa chamada e, de logo, dá gusto, porque levamos vendo moitos anos películas do futuro, parecía impensable, non? Os coches voan, parece que está máis preto, pero a mí o que me gusta é saber que o futuro está preto de Galicia, que aquí estás traballando en cousas tan apaixoantes como estas que acabamos de ver, e escoitar. Parabéns e moitísimas grazas, Félix e Carmen. Gracias a vos. Dos galegos na vanguarda tecnolóxica. Que maravilla. E estou segura de que a luz verde era un guiño aos taxis de toda a vida, Juan.